Pois tempo comprobado, toca mirar ao mar, coñecer toda a actualidade da semana, ademais contada dun xeito distinto. Da man do noso faro de sabedoría, o patrón maior de Hora Galega, Sauro. Abre a tan preciada volandeira con capturas e prezos superiores á campaña pasada. Iniciou a campaña da volandeira con capturas e precios superiores ao ano pasado e van a subir moito máis na campaña do Nadal. Están de Noraboa, Rianxo, Cambados e Ribeira e os seus mariñeiros tamén. Xa sabedes, ide comprando volandeira que vai subir. Incertidume no comenzo da campaña da centola por moitísima basura no mar debido á ausencia de temporales no outono. Comeza a campaña da centola con moitísima basura no mar. Para complicalo todo, a partir do martes da semana que ven un tren de borrascas alterno. A luna de outubro naceu con mal tempo e o refranxo di a luna de outubro, 7 meses de mal tempo cubre. Pecha o boliche do Calamar e en novembro abre o Bou de Vara. No mes de outubro pecha o boliche que pesca especialmente calamar e abre o Bou de Vara. A diferencia entre un e outro que o boliche vai máis alto e o Bou de Vara vai a ras de fondo pescando un sinfín de peixes e mariscos. A frota enfrenta o vindeiro ano cun custo superior nas redes e na man de obra para armalas. As materias primas, como pode ser o nylon e o chumbo, subiron un 15%. O armamento da rede tamén un 10%. A frota está acostumbrada a capear temporales no mar, pero non estes temporales que veñen de terra.